O Hospital Comarcal de Valdeorras é o exemplo palmario da falta de planificación e do desleixo da Xunta de Galicia en materia sanitaria. Temos un hospital comarcal que leva sendo desmantelado dende hai 10 anos, polo menos, non? Xa a Xunta de Persoal, nos acompaña o propio presidente da Xunta de Persoal, teñen manifestado esta circunstancia en moitísimas ocasións. Tamén o Partido Socialista de Galicia en diferentes concentracións, manifestacións diante deste hospital. E agora nos encontramos con que saen as listas de espera publicadas por o propio Sergas. A situación é terrible para esta comarca. Este hospital, que atende a 13 concellos, a preto de 30.000 persoas, ten unha lista de espera que é o doble que a media galega. Se a media galega está en 60 días, aquí temos que esperar casi 120 días para pasar esa consulta. Isto é moi grave, non o podemos consentir. A Xunta de Galicia debe tomar medidas, pode tomar medidas, ten as competencias en materia sanitaria e por eso estamos aquí. No paradigma do desleixo, Valdeorras, o paradigma do desleixo da Xunta de Galicia para a sanidade pública, facendo ese chamamento para que o domingo toda a persoa que poda se desplaza a Santiago de Compostela para falar e alto e claro. Eu acompañarei os compañeiros de Valdeorras nesa manifestación para reivindicar o que temos que ter neste hospital, o que tiñamos fai 10 anos, que partiu dunha decisión desacertada totalmente, que foi dividir a área, integrar a área do Barco de Valdeorras, que era unha área sanitaria, integrala na área de Ourense.